E os xogos do Eixo Atlántico, que xuntan 2000 deportistas de ata 14 anos de Galicia do norte de Portugal, botan a andar un ano máis, desta vez aquí en Santiago de Compostela. O Estadio Verónica Boquete da cidade de Compostela acolleu a cerimonia inaugural desta competición juvenil que cumpre xa a súa 16ª edición. Mozos de 28 municipios da Eurorrexión competirán a partir do luns nas modalidades de baloncesto, balonmán, voleibol, atletismo e natación, así como nas disciplinas adaptadas. Unha iniciativa para a integración e a cooperación entre Galicia e o norte de Portugal a través do deporte. Isto non é só deporte, é integración, é convivencia, é solidaridade e ademais 32 anos, que son 16 edicións e unha edición na que xa sobrepasamos os 2000 deportistas, temos motivos colectivamente para sentirnos moi orgullosos. Podemos esperar mais uma edição espetacular dos Jogos do Eixo Atlântico. São mais de 2000 atletas, numa cidade espetacular que está habituada a receber pessoas de várias regiões.